Sobre la marcha, sobre la marcha. Vamos logo, caralho. Sí, sí, luego. Sí, luego. Ahí, chaval. No está grande. Vaya un poquito más. Aquí de más ya. Haga el maestro. Coño medio, un coño medio, medio. ¿Qué violaste lo va? Óxido de hierro. También aunque pase fuera, va muy No, sí, pero espera que yo. no se cerre, me enseñaba. No, hay que tirar más. Sí, está colgando. Está aquí, está aquí. Hey. Y hay que mañana se dice. Bueno, igual. Pero date la pantalla. Date la pantalla. Verdade, não, pero penso que te falta estar aqui o capitão. Chega. Algo mais para lá. O capitão mais para allá. Cuidado. Vale, hey. Pues allí da mucho el sol en la cara, ¿eh? Va el sol de frente.
No, to zrobimy to Dai se strano. Va bene. Dai E non vai per basso, Tutto. Va bene. E non stai marcando bene come è che si chiude ma Phải thuyết phải gan cả Este es mi pabello. la serra è una puta campanile. E non si calzala. Ay, ay, ay. Il fuoco non è qui. Che te rilevi? Questo non è previsto. Deixar ele assim, vai para outro lado. Vai para outro lado, é mais fácil. Adelanta un pouco máis esta máquina. Esta adelanta un pouco máis. Que non se veña fácil, porque ven moi apurada. Quanto máis? Baja. Quanto máis? Tira, xuxa. É que está moi baja.
Deixa baixar. Ahora esta, ali. Ali. Tá. A ver, ¿cómo se llama? Braulio y Armilde de Monticello. ¿A qué edad empezó usted a serrar? Aos 14 anos. ¿Viña de familia ese oficio? Sí, ¿A sus pais? meus falos non sei, pero meus irmãos e a familia casi toda será. ¿Por qué zona trabajaba? Pois ali no pueblo. E en Nigueira de Muñiz tamén. Varios sitios. Varios sitios. ¿Trabajaba en cuadrilla? Quixen quitar a borda. Algo sí, pero casi non. Pero trabajaba solo, logo? Era Un fillo. da falca en baixo. Cando deixou de traballar na serra? Bueno, habrá 30 anos. Por que motivo? Porque era viejo. Eso foi nos anos 60 e tantos. Pois non sei, filho. Vamos a ver. Que tipo de madeira serraba? Castaña. Non veo castaña. E algo de roble, pero pouco. Roble, castaña. Muy bien. Como se chama? Julio Fernández Díaz, de Monticeiro, Casa Cruz do Campo. Cando empezou usted a traballar na serra? Aos 15 anos. Venlle de familia? Pois non, que eu sepa, non. Logo, como empezou no oficio? Pois para ganar un peso porque non había donde ganarlo. E pagaban pouco, pero era algo. Que lle aprendeu? Pois un vecín de outro pueblo, pero da mesma parroquia. Nesa parroquia había logo Había máis había varios. Sí, había varios. Porque hai moita madeira na parroquia de Ai, Monteseiro. había. Porque agora de Castañeiro xa non chegan as carrocetas a cala de onde está. Entonces, pérdese ali. E cablearon a querer cablear. Cando chegaron as carrocetas? Que ano, máis ou menos? Non sei, fijo. O coucillón. Dice onde chegaron? Que cando, en que época empezaron as carrocetas? Iso entenderemos. Isso. Pero non sei en que época. Hai moitos anos. Hai moitos anos. Cando cerrou por última vez? Hai 9 anos. Hai 9 solo? Solo. Cerrei ali a madeira para facer unha casa junto da mía, para un irmão. A Serra de Aire? Sí. As cuadras dun horro que teñan máis anos que Caín. E cerrámoslas. E cantos anos ten agora? 78. O sea que cerraba os 70 e ainda cerrou as vigas dunha casa. Sí, eu e un irmão. Era para, bueno, da igual, era para fazer ele unha casa ali. Sí. Que tipo de madeira cerraba? Ya que se presentaba, porque teño cerrado para a casa e para os máis. Cada un da que teña, de Carballo, Bodeira, Chopo, Castañeiro, o que máis. Chegaba moi lonxe cerrando? Pois sí, hasta cerca de Navia cheguei, de Navia de Suarna. Solo se dedicou a eso? Solo se dedicaba a Non, ser... dedicaba máis que a eso. A que? Cando tiña unhas horas libres, ou uns días libres, pois para ganar un peso. A que outra cousa se dedicaba? Pois éramos labradores, na minha casa.
Vale. Muy bien. Nemesio González Fernández, de Teixeira de Paz, da Casa do Caseiro. Cando empezou Os a... 19 anos. Venlle de familia? Nada, nada. Non de nada. Como foi logo Da de... selección, había falta. Empezamos un este, aprendemos cortando colleres, este tragando faltas. Cortando ali, no monte. Eran novos e tiñan moita forza, había, estaban... Bueno, daquela sí, máis coi. Mais cois, sí. Daquela máis. Había na parroquia máis cuadrillas. Bueno, sí, na parroquia sí. No pueblo non, éramos... Bueno, no pueblo tamén había outros vecinos tamén, que non hai moitos anos que Había marchou. aquí, cada parroquia podía haber Ai, na parroquia había moitos erradores. Igual había 8 ou 9 parexas. 8 ou 9 na Sí, parroquia. sin contalas. E que esa parroquia dos Baos tiña moita madeira. Moita tiña madeira. moita Sí. Había parexas moi buenas. ¿Te parece? Había un que foi un can aprendemos, eu e este, a fiar. Foi que nos empezou a aprender a fiar as serras, que non Ya tiñamos, mañana. non tiñamos puta idea. Compramos as serras e igual que se compráramos un coto de madeira. Vamos a ver. Bueno, había moita competencia entre as cuadrillas. Non, competencia non había. Había traballo para todos. Axudábamos uns outros cando facía falta. Xudamos, tuvemos algunha vez que fomos hasta 4 parexas xuntas, Fernando. Non na mesma estada, en varias estadas, pero xuntas, de 10 a 15 metros de diferencia non é. Cerrábase no monte No ou monte, nas todo, casas? no monte, bueno, todo. na casa tamén sabían madeiros, pero serrar no monte, Para decir cerrar a madeira non. serrar no monte. Como era a operación de cerrar no monte? É que la tirábase co tronzador, que non había motosierra. As estadas parecidas a estas, só que eran renques á terra pola parte de arriba. Sí, xa, xa. Cavábamos, facíamos a voz. Buscábase Quedaba un sitio algo pendiente, entón escavábase ben para que quedase a parte daqui a nivel da o terra. cabezal quedaba renques á terra pola parte de arriba. En caso de montar as falcas, pois arrollábamos e xa iban a estada directo. É moi fácil para estar. Vive un bien. Podíamos en dos sitios igual. Que é iso da serra portuguesa? A serra portuguesa, eu serrei 4 anos con ela tamén. Pero Ten que ser madeira. é madeira liviana, madeira de 40, máis de 40, a portuguesa na colla. Entonces hai que cortear. Hai que cortear o trozo, coa da aire. Ca de aire, e despois metelle a portuguesa. Por que se chama portuguesa? Eu que sei, viñeran aí uns portugueses Porque serrando, esa chave portuguesa por abrindo máis ben, traviesas. viñan porque de sempre Portugal a os portugueses que moda iso. Hai moitos sempre coa anos. portuguesa. E esa era a serra que usaban eles. E despois foi cando a xente daqui empezou a serrar con ela e ter serras, e por iso sempre se chamaban serras portuguesas. Eu penso que, polo que eu teño entendido... E onde hai en Portugal que serrou comigo que a portuguesa? Sai por atrás. Sí, ese filho de meu serrou con este Comigo serrou que a portuguesa. Eu que absolutamente chamaba. Viñan moitos portugueses logo. Ai, si, antes, cando nos éramos chavales, viñan moitos portugueses. Parroquia. Porque, claro, viñan ganar a vida. A parroquia dos Baos, nunha época de inverno, igual había 6 parexas de portuguesas no mundo. Porque había moita madeira e era a forma de sacar. Pero anos, non era un ano, estaban anos aí. Sí. Algún deles quedouse a vivir aquí. Sí, o bueno. Hai un en Silvachá, non conozo máis. Eu vei moito mesmo Ainda hai aí. un que ten unha sierra. Hai o portugués, hai o de baixo. Este Ai, sí, tamén, ese tamén. ese Eso foi porque casaron aquí. Sí, ese estuvo serrando o mesmo portugués, o propio portugués, Quintino. que xa o vello. velho estuvo serrando na miña casa. Tamén eu. Cando foi empezou a vir, aí me deron un chavelín. Os portugueses serraban ca serra de aire. No, Non, portugués. é moi ben, que a portuguesa non había que afiaban, había algún que afiaba que Que non. arreglaba moi ben a serra, era o deles. É onde vin que serrar solo. Puñalle un penedo por baixo a serra. É que o vin, e serrou para min. Sí. E tiraba el sol. Sí, porque eles... E non lle botaba fora do fio. Ni máis ni menos. É que estaba ben aplumado. Aquelo sí que mancaba, E se recortaba. Recortaba. E outro serraba ca muller. Que a muller daba gusto, poñendo por riba. Eu se fora novo, poñendo por riba, tirando por baixo. E miramos a para as É pernas. que... Eu non lle preguntei por que se chama serra de aire. Ai, a serra aí sí que non sei. Será porque se lle dá Imaginemos. máis aire por culpa de que se hai que subir lá arriba e ten muchísimo máis recorrido. Moito máis recorrido. Eu penso que entendo que era por iso. É porque precisa pulmón.
Ai, sí, Ai, si non pulmón hai que ter. Un que non tiña pulmón. Por eso os vellos agora non serramos que acabamos. Era muy cansada ser redaíra. No, entre dous, unha parexa que traballaran ben, daban un día entero, home, cansar cansabas, pero moito non, Unha Podía parexa estar un que día non- entero. Un día de 8 horas ou de 20. Ai, ali non había por horas, se non pensabas, ali antes era, o día era, empezabas que se vía para traballar e hasta que non se vía. Eso nada, agora é nada. Traballábamos para nada e vendíamos a madeira. Era hasta. Non había. Empezaba, este día temos marchado de noite da casa para o monte, para chegar ao tentar saber traballar, serrar. Me daba cuenta porque ¿Cómo se llama? Atilano Fernández Fernández, de Queitanín, de Villardía. ¿A qué edad empezó usted a trabajar na serra? A edad de 32 anos, que serra de aire. Que oficio tiña hasta os 32 anos? Pois, tomei mese, porque había pouco, había licenciado das quintas. Na casa había tamén vacas ou gando? Sí, había ganado.